Aquí falta alguien, ¿no? Muy buenas a todos, ¿qué tal? ¿Cómo estades? ¡Ven! Alégrame que estés bien. Bueno, vamos a ver. Tiene aquí un pequeño recadillo para vos. Que tendes según, a ver, prestar moitísima máis atención e sobre todo a vosa xenda. A vosa xenda. E cuidado con algúns que xogan xogando mucho a Fornite e hai que xogar máis na rúa cos compañeiros, Carlos, Manuel e compañía. Bueno. Vamos a ver si es certo esto que din de vos, que si eres capaz de facer algo todos xuntos, a ver. Sí. Atención, A ver, atención, vamos a ver, por ejemplo, a ver... Si eres capaz de cantar todos xuntos un villancico. Eu non digo nada, digo unha, dúas, tres, cando faga así, hai que cantar todo o mundo. Si o que facedes prueba a conseguir, si non, non. Feliz Navidad. A ver, preparados? Aí non digo nada, vamos a ver. Unha, dúas, 3 menos cuarto. Tres. ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y felicidad! ¡Arrua Rey, Shua Merry Christmas! ¡Arrua Rey, Shua Merry Christmas! ¡Arrua Rey, Shua Merry Christmas! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Feliz Navidad! ¡Próspero año y felicidad! Vale. E agora a segunda e derradeira proba. É a máis facilmente difícil das dúas. O que é a dificilmente fácil. Vamos a ver. Tienes que estar 10 segundos sin facer ningún ruido. En silencio, para que a profe quede sorprendida de vos. Difícil, por eso digo. Vamos a ver, vou a cronometrar. Preparados, unha, dúas, tres, xa. Proba conseguida. E por estas dúas probas temos para a vosa clase un regaliño moi especial ao traballo a profe Marisa. Un regaliño para vos. Moi ben. A ver, que son, atentades algo que son, son unhas máquinas para vos, unha máquina para cada un. É unha máquina que son de última generación, unhas máquinas que son de escribir. E non precisa pilas. No, de portátil, de portátil. no tenía uno de estos. Esta generación en bolígrafos. Con esto podéis escribir cartas, postales, 4.0. notas. Ya, pero también ya no tiene bolígrafos. Pero los bolígrafos Que falta aquí, Lara? E agora, atentos porque se a todo o mundo xa ten o seu máquina de escribir, a súa máquina de escribir, vamos tamén, agora xa vai por aí, mira, xa chega aí, agora vamos a darlle tamén Wow, ¿no? un agasallo para a profesora tamén. Ah, moitas gracias, non facía falta, Moi ben. E agora
las gafas.